Benvidas e benvidos. Grazas, penso, en nome de moitísima xente en Galiza que lle gustaría estar aquí, que está de feito, convosco, nesta loita tan xusta, non? Temos un fermoso día. Eu a verdade que onte, cando pensaba nas palabras a dicir, non sei por que tiña na cabeza o de Miguel Hernández, Galegos, de lluvia e calma, porque daba por descontado que ia chover. Iba a facer algunha referencia a nosa condición anfibia. En fin, tamén somos galegos e galegas de luz e loita. Hoxe ben poderíamos falar do comezo dunha primavera naval para Ferrolterra. Bueno, a praza está adornada de xente, como teñen que estar as prazas, non? Lembro hai pouco nunha aldea do Courel que eu comentaba cun vello Petrucio dali, estábamos a mirar na hora do lusco fusco o val e díxenlle que lugar máis fermoso. E dixo el, fermoso sí que é, pero está desadornado de xente. O que é primeiro paso, o que é fundamental para esa primavera naval e para esa primavera de todo o país, de toda Galicia, é adornar as prazas e as rúas de xente, que a xente saia a expresar os seus soños e as súas demandas. Gracias, outra vez. Hai moitas cousas sen sentido, pero nós estamos hoxe aquí para recuperar o sentido das cousas. O país que mellor sabe facer barcos en Europa e no planeta Terra non pode facer barcos. Os mellores constructores de naves non poden facer naves. Falamos de Ferrolterra, falamos do estaleiro de Perlío Cene, falamos da antiga Stanos en Avantia, mas falamos de algo máis que dun estaleiro. Falamos tamén de toda unha rede de empresas, de iniciativas, de gromos de creatividade e de traballo. Falamos sobre todo dun espazo fértil, tecido laboriosamente, dunha experiencia profesional e solidaria, individual e colectiva, que teceu sobre esta terra outra nave, a da humanidade con sentido, con rumbo, a que loitou pola dignidade dos dereitos laborais e un futuro de benestar, non só para sí, senón coa empatía por Galicia e coa humanidade. Esa nave a que nos abasteceu de esperanza está hoxe aquí coa forza dos soños que nunca se afunden para vencer o pesadelo histórico e máis o tangaraño. Digo tangaraño por atopar unha palabra fora da leria convencional que nos permita explicar o absurdo e o esperpento que levou a que o mellor estaleiro estea nun limbo fantasmagórico, que o levou a un desacaudante stand-by, a unha especie de eutanasia forzada. A combinación do poder sen responsabilidade, da prepotente ignorancia burocrática, a marxinación do que interesadamente denominan periferia e o dominio da mentalidade irracional, cobizosa e corrosiva do chamado capitalismo impaciente foron as coordenadas principais dese mal de aire que entangarañou a construción naval e en especial a nosa gran factoría da ría do Ferrol. Amputouse o que podía ser un eixo de desenvolvemento real. Temos recursos, temos experiencia histórica, temos os saberes, temos unha humanidade traballadora.
Galicia en xeral podía ser un modelo transatlántico, mais por desgraza somos aínda o país do tempo perdido. Pensemos noutro eixo malogrado como foi o fanado Grupo Lácteo galego e así en case todos os outros eidos. Sería máis preciso dicir que do reloxo de Galicia foinos sustraído o tempo, foinos roubado o tempo. Estamos aquí tamén por mor do tempo, para trocar a adversidade en oportunidade, para recuperar o tempo perdido, para rescatar a esperanza, para que Ferrolterra sexa ese modelo o que lle amputaron as mans, os pés e a cabeza. Estamos aquí con novas enerxías de empatía que nos unan nunha vontade de resurdimento para pôr os intereses da xente